Eu iba a encher o depósito de camión con 400 euros e pasei a 600. E isto é verdad que me crea un problema grave de cara á clientela, porque repercutir no cliente final é difícil. Eu veño notando xa desde fai uns meses que a xente empeza a deixar de facer cousas, sobre todo na construción. Había moitos plans feitos e te avisan, e mira, vamos a deixar de momento a ver que pasa con esta subida e vamos a esperar. Eu creo que é un tema que repercute a toda a sociedade, non só o tema do transporte, porque isto saltou polo transporte, pero na vida cotidiana pois nos pasa a todos en xeral, vamos, o que ten que coller o coche para ir a traballar, bueno, que todos dependemos do combustible, é un dos principales problemas, pero sí vai acompañado despois de todos os prezos que saíron. Dende aquí faría unha chamada á xente que está vendo este vídeo que acompañara na manifestación para o domingo día 3 que en Compostela e que a xente que salira á calle para uns precios xustos, que era un dos lemas que quitaba do transporte, pero que sí que se traducen para toda a ciudadanía. A ver se por fin nos poñemos a traballar neste sentido e que a xente participe nesta manifestación, que xa debería de estar feita, que a xente que vaya collendo ánimos para facer unha protesta en serio.